Señoras y señores, muy buenas noches y bienvenidos a esta nueva edición de Galicia Opina. Les presento a los diputados y diputadas que me acompañan en esta mesa esta noche de jueves. A mi lado está Ángeles Díaz Pardo, diputada del Partido Popular de Galicia. Muy buenas noches. Hola, buenas noches. A su lado el diputado del Partido Socialista de Galicia, Xaquín Fernández Leiziaga. ¿Qué tal? Hola, buenas noches. Y finalmente, en representación del Bloque Nacionalista Galego, el diputado Carlos Aymerich. Buenas noches. Hola, buenas noches. ¿Qué tal? Como siempre, también nos acompaña nuestro compañero de redacción, Marcos González, que nos irá contando y transmitiendo las preguntas de nuestros telespectadores. Muy buenas noches, Marcos. Hola, ¿qué tal? Buenas noches a todos. Una semana más seguimos recibiendo correos de nuestros espectadores que hoy nos preguntan sobre las indemnizaciones de los banqueros y sobre las consecuencias de una hipotética intervención de Bruselas en España. Lo iremos viendo. Lo veremos contigo en unos minutos, Marco. Pues el chaleco salvavidas que el Estado le lanzará a Bankia corre el riesgo de convertirse en un precedente para otras entidades públicas o privadas que también se encuentran en una situación de quiebra. Ese es el caso del municipio de Os Blancos en Orense, aunque guardando todas las distancias evidentes con la entidad financiera, reclama también el auxilio público. Este pequeño municipio de tan solo 1.007 habitantes vive en su dimensión lo que la macroeconomía del Estado parece estar sufriendo. Tienen un presupuesto anual de 650.000 euros y debe más de 3 millones y su plan de ajuste ha sido rechazado por el Gobierno central. Ahora se ve obligado a pedir socorro con la amenaza de dejar de pagar las nóminas o cancelar los suministros de agua y saneamiento a los vecinos. Y en materia sanitaria, la Xunta insiste en que la posible privatización solo afectará a servicios que no implican la atención médica, como por ejemplo los servicios de comedor, la limpieza o el mantenimiento en los hospitales. Pero la oposición no cree o no comparte el principio de que la sanidad siga siendo pública, aunque parte de su gestión se privatice. El enfrentamiento entre oposición y gobierno en los ajustes de gestión en la sanidad pública seguirán marcando el debate parlamentario en lo que queda de legislatura. Así es, pues la quiebra de Os Blancos, a pesar de ser un caso absolutamente excepcional por la dimensión de su endeudamiento, plantea ya el debate sobre la posible intervención de los municipios deficitarios. Marcos González nos da los detalles en el siguiente informe. Esta semana el secretario de Administración Pública de la Xunta hizo saltar todas las alarmas en el Parlamento, avisando de la crítica situación que atraviesan algunos concellos gallegos, como Foz, Os Blancos o Ponteareas. Norberto Uzal no quiso mencionar la palabra quiebra, pero sí habló de una situación semejante a la suspensión de pagos, que se ha puesto de manifiesto a lo largo de la semana. En el concello orensano de Os Blancos, los trabajadores públicos ya han dejado de percibir sus nóminas. El municipio de unos 1.000 habitantes arrastra una deuda de 3 millones de euros, el alcalde se siente incapaz de asumirla y ya ha pedido abiertamente la intervención de la Xunta de Galicia. En Ponteareas, por su parte, el alcalde no llega a pedir la intervención, pero sí solicita el apoyo de la Xunta. Admite que la reducción de ingresos que atraviesa el municipio también puede poner en peligro el sueldo de sus trabajadores. El alcalde de Foz, por último, pide responsabilidad a los partidos de la oposición para sacar adelante las cuentas, afrontar la deuda de 1 millón de euros que arrastran con los proveedores y evitar la intervención de la Xunta. Una idea, la de pedir responsabilidad, en la que tamén ha incidido hoy el propio presidente de la Xunta. O lógico é que haxa un acordo para que os traballadores das empresas que aínda non cobraron dos concellos non se vexan afectadas por unha liorta partidaria. Y ese chamamento creo que procede neste momento. Feijóo recuerda además que la Xunta solo tiene capacidad interventora en los municipios de más de 75.000 habitantes. En el resto de los casos estamos ante una competencia del Gobierno central. Pero de todas formas la idea de la intervención en general no le gusta a nadie. El propio presidente de la FEGAM, José Manuel Rey, ya se ha pronunciado en contra. Y el consejero de Presidencia, Alfonso Rueda, ha apostado por evitar en la medida de lo posible las intervenciones directas. Prefiere apostar por la cooperación y buscar fórmulas conjuntas que alivien los problemas de los concellos. Bueno, la situación es esa. En el caso, evidentemente, hemos cogido el caso de Os Blancos porque es un caso extremo. Desde la propia FEGAM nos han hecho saber que es un caso absolutamente excepcional, pero bueno, sabemos que hay una serie de municipios que están teniendo problemas serios para poder pagar sus nóminas y cumplir con sus compromisos municipales.
¿cuáles son las posibles, señor Leiceaga, cuáles son las posibles vías de solución? Es decir, ahora sabemos que el presidente de la Xunta dice que los municipios de más de 75.000 habitantes son problema de la Xunta, digámoslo de una manera vulgar, y que el resto sería competencia del Estado. Es decir, ¿cuándo podríamos hablar, o si se puede hablar de intervención o de rescate en estos casos? Porque planteo otra duda, el tema de la fusión, al ser voluntaria, pues tampoco es una solución, ¿no? Es decir, ¿quién querrá fusionarse con un ayuntamiento que tiene 650.000 euros de presupuesto, 1.000 habitantes y una deuda de 3 millones? Sí, claro, aquí hay un problema, diríamos, de prazos e digamos, do que é urxente e do que sería necesario facer, non? Seguramente é necesario simplificar a estrutura da administración local por diversas vías, podemos falar das diputacións ou podemos falar da planta municipal, do número de concellos ou promover procesos de cooperación, pero estos van ser solucións, digamos, a medio e a longo prazo. E do que estamos falando é de situacións de extrema urxencia, non? Entón, como actuar aquí? Eu creo que hai que seguir o exemplo do que podría suceder noutras administracións ou do que sucedeu no pasado xa noutros ámbitos, noutros países europeos. En Europa houbo, en Alemania, por exemplo, hai uns cuantos anos, unha intervención de dous pequenos lenders, non? Por parte de? Por parte do goberno central. El lender, quero dicir, é o equivalente á comunidade autónoma. Sí. Non? Naquela situación, porque eran moi dependentes de un produto que era, nun caso, por exemplo, a industria naval, non? Houve unha caída da produción tremenda e, como consecuencia, houve unha axuda do goberno federal, non? E que deu lugar a unha intervención, non? Eso está previsto agora mesmo na legislación española para as comunidades autónomas. Nos concellos, pois, sin duda, hai que pensar en algo parecido, o sea, en preservar os servicios básicos que se lle prestan á poboación, ao mesmo tempo prestar unha axuda financiera para que esos servicios básicos puedan seguirse prestando, pero tamén exigir... Y asegurar tamén el pago de los trabajadores, entiendo. Claro, claro, sí, servicios básicos, quere decir, en fin, cando se prestar os servicios tamén implica pagar os traballadores, pero ao mesmo tempo é imprescindible que esos concellos se comprometan a presentar un plan, diríamos, de racionalización desos servicios para ser sostibles, ¿no? E como consecuencia, posiblemente no caso máis extremo, pois habería que ir a algo que está previsto tamén na legislación local, que a sustituir incluso aos xestores da corporación por outros, ¿no? Señora Díaz Pardo, el señor Leiceaga planteaba ahí el tema del plan de ajuste. El problema es que, como en el caso de Os Blancos, el plan de ajuste de alrededor de 1.400 y pico ayuntamientos ha sido rechazado. Ese es el plan de ajuste necesario para poder someterse a la ayuda del pago a proveedores, ¿no? El Gobierno lo acaba de ampliar en 15 días más. Personalmente ayer en la FEGAM me decían que no había constancia de cuántos ayuntamientos gallegos están en esa lista de los 1.400 rechazados, pero ¿qué pasa en ese caso? ¿Qué pasa cuando estos planes de ajuste tampoco son aceptados, digamos, por el Gobierno central? Bueno, pois eu creo que neste caso a situación dos concellos é difícil igual que o de todas as administracións. Entonces, bueno, pois o que teñen que facer é reducir gastos e pois sanear as contas. O plan de proveedores é algo fundamental porque, por un lado, sanea as arcas municipais e, por outro, inyecta liquidez a esos proveedores dos concellos que son as pequenas empresas na súa maior parte. Polo tanto, eu o que teño que aplaudir é esa ampliación de plazo para modificar os plans de axuste e que señan acordes. Que é o plan de axuste? Pois algo que garanta a devolución deses cartos que se van a adiantar, non? Entón, bueno, pois o que teño que decir é que hai que facer un esforzo para que eses plans de axuste sean viables e, pois, no caso en donde os concellos están gobernados en minoría,
e o bloqueo ven por parte da oposición, pois en ese caso pedir responsabilidade, non? Pedir responsabilidade en este momento, cooperación para deixar de pensar en posicións partidistas e pensar nos propios veciños, non? Porque se non é así, que ocorre? Pois se non é así, eses concellos van ver reducido no 50% a participación nos ingresos do Estado. Entonces, daquela sí que nos meteríamos nun bucle pois moi difícil de salir, ¿no? Esa es la situación en la que está este pequeño ayuntamiento, que ya tiene retenido, creo que hasta el 2016, las participaciones del Estado, ¿no? Señora Aymerich. Sí, o que pasa que, a ver, eu creo que hai que deslindar dúas situacións. Hai unha situación xeral, non? No caso dos municipios que procede efectivamente da situación de crise que atravesan todas as administracións, que padecen a maioría dos cidadáns, que nos conduce seguramente a cuestionar un sistema de financiamento que debe ser revisado, sobre todo no caso galego, porque non ten en conta, temoslo dito moitas veces, cuestións como pode ser a dispersión poboacional, o que supón iso de encarecemento na prestación de determinados servizos, que nos levaría, se o plantexaba antes Joaquín Fernández Leiceaga, pois a falar dunha racionalización da planta Ese debate administrativa. parece que está aplazado para tiempos máis futuros, non? Sí, é que eu o que non sei é porque aquí as deputacións provinciais son sacrosantas, cando temos comprobado que en momentos como este ninguén se lembra delas para resolver estes problemas. E cando se fala, non, é que as deputacións están para auxiliar os pequenos concellos. Están facendo algo? Non, nin están, nin parece que se espera por elas neste caso. Caso dos blancos, home, é que isto xa non ten que ver coa crise, isto ten que ver cunha xestión económica, xa un anterior alcalde dos blancos estivo na cadea, creo lembrar, verdade? Precisamente non por unha xestión económica demasiado, digamos, esplendorosa, chea de probidades, senón máis ben por todo o contrario. Houbo nas últimas eleccións municipais tamén liortas, non sei se eran as liortas partidarias que se refería o señor presidente da Xunta, porque houbo que repetir as eleccións, e aí, nesa repetición das eleccións, competían os dous sectores do Partido Popular, un co nome do Partido Popular, que eran os de Baltar, e outros co nome de, creo que era APG, ou Asamblea, ou Alianza Popular Galega, ou algo así, que era, digamos, o sector Núñez Feijóo, e así o iba dicindo ese candidato. Entón, claro, eu creo que, afortunadamente, a maioría dos concellos galegos, estando nunha situación apurada, non están na situación do Concello dos Blancos, porque dixéramos, ben, pero hai unha deputación provincial en Ourense, gobernada tamén polo Partido Popular, por unha facción distinta do señor presidente da Xunta, está facendo algo? Non. É que esa deputación, tamén despois de anos dunha xestión económica non demasiado exemplar, pois resulta que tampouco ten un can, é que non ten un peso para actuar. Iso sí, ten un hipódromo, ten todo tipo de gastos exorbitantes, pero cando chega unha necesidade que é o que xustifica, supostamente, coa lei na man, a existencia das deputacións, non actúan. Entón, eu creo que isto que nos debe levar é a racionalizar a planta administrativa, a suprimir as deputacións, porque se está demostrando agora que cando farían falta que non están, que non serven, e xa digo, a cuestionar tamén un sistema de financiamento municipal, bueno, que especialmente no caso galego é claramente inadecuado. El debate de las diputaciones evidentemente no lo vamos a plantear aquí, pero tengo la impresión desde su partido, señor Leiceaga, tampoco creen que esa sea la solución, ¿no?, a los municipios, a la crisis por lo menos que pueden vivir de financiación los municipios. Eu creo que decía o señor Aymerich, hai casos diversos, ¿no? O sea, hai concellos que están nunha situación crítica como esta, un problema de responsabilidade clara e irresponsabilidade na xestión, e despois hai a gran maioría dos concellos
que teñen dificultades, ¿no? Pero dificultades que ya están dando el toque de aviso, ¿no? Claro, es decir, sí. dificultades Sí, sí, que no sí. son tan lejanas, ¿no? No, Hemos no, puesto no. como ejemplo este caso porque es extremo, efectivamente, pero en el caso de Ponteareas o de Foz, están dando la voz de alarma, sí, ¿no? sí, que están entrando nunha situación pois extremadamente difícil, ¿no? Aquí hai que pedirlle pois, responsabilidade igual aos seus xestores e tamén valentía a hora de afrontar estas cuestións e apoio, ¿no? Eu creo que está ben o plan a proveedores, significa que os concellos se endeudan, pero disfrutan de liquidez a corto plazo, pagan as débedas atrasadas. Es unha tabla de salvación. Es unha tabla de salvación. Pero non quero furtar o debate da racionalización da planta local, ¿no? Eu creo que as diputacións non son unha institución que debamos defender, ¿no? Cando menos aquí en Galicia. Eu creo que tal como están configuradas non cumplen o seu papel, non son ademais plenamente democráticas, son obxecto dunha elección indirecta e non directa, non teñen un ámbito de competencias propio, ¿no? Neste sentido, eu creo que neste contexto, sin duda, prescindir delas sería de moita axuda para poder soportar mellor os embates da crise. Xa digo, con un aforro a medio e longo prazo. Os concellos teñen que cooperar máis entre sí. Seguramente, fusionar a dous concellos pequenos non vai a solucionar un problema, pero a medio plazo sí que supón que aforremos en costes administrativos e de xestión, ¿no? Y eso está bien. La idea de que como no sea esa fusión una obligación es poco probable, ¿no? No parece que los concellos quieran fusionarse libremente y menos con los que tienen pérdidas. Sería bon que fora voluntaria. Tamén sería magnífico que se procedera a reforma da Lei de Administración Local de Galicia para facilitar que esa voluntariedade se producira, dando resposta á situación que teñen hoxe os concellos, ¿no? Os cidadáns posiblemente ven con algo de lonxanía, digamos, as fusións municipais porque pensan que van a traer un alonxamento dos servizos, ¿no? Que se lle prestan. Entón, hai que garantizar que isto non vai ser así. Entón, para eso, para que eu creo que sería bon modificar a larga, ¿no? Que como se chama. Señora Díaz Pardo, ¿quiere usted añadir algo más antes de que cambiemos de tema? Sí, sí. Usted tamén, señora Merich, vale. Sí, bueno, respecto das diputacións hai que decir que sí teñen unha labor fundamental porque sobre todo atenden aos concellos de menos de 20.000 habitantes, os que son máis pequenos, non? O que pasa é que, bueno, a hora de darlle a axuda a un concello, pois o que sí ten que pedir é un plan de viabilidade, non? É dicir, ben, axudamos, pero estamos falando de sacrificios, de medidas que xustifiquen os gastos e ademais que xustifiquen a posible... E medidas que poden ser impopulares con sus vecinos, como subir los impuestos. E medidas que poden ser impopulares, evidentemente. Pero hai que tomalas a hora de inyectarlles financiación, pois tamén hai que exigirles esa responsabilidade. Perdone que le pregunte, ¿usted cree que se puede producir en España lo mismo que se está produciendo en Bruselas con España? Es decir, que Bruselas nos diga, vale, os damos un año más de plazo para el déficit, pero tenéis que subir el IVA, es decir, que el Estado pueda decir, vale, os damos margen, pero tenéis que subir los impuestos de recogida de basura o de saneamiento. ¿Hasta qué punto los ayuntamientos tienen que obedecer, entre comillas? Bueno, eu creo que aquí se respeta a autonomía local, ¿no? O que se lle di, sí, é un plan de viabilidade, que son eles os que deciden como se vai facer e como non, ¿no? O que pasa que o que teñen que ser... Pero el gobierno central lo tiene que aprobar, ese plan de ajuste, ¿no? Porque teñen que ser reales. Viables, ¿no? Teñen que ser viables e reales.
sociales. De todas formas, tamén decir que, a ver, os concellos, ademais de este plan, que para min é un dos máis importantes de pago a proveedores, non? Pois tamén contan con unha serie de medidas que lles van a inyectar financiación. Podemos falar dentro do Estado desa subida temporal do IBI, non? Que prevé a recaudación de 100 millóns en 2 anos, o adiamento a 10 anos das devolucións negativas dos anos 2008 e 2009, e por parte da Xunta pois falamos do mantemento do Fondo de Cooperación Local, a pesar de recibir a Xunta menos cartos do Estado, estamos falando de 116 millóns de euros. Acábase de devolver, que ben é certo que eran cartos que habían adiantado os concellos, pero 1,2 millóns para o mantemento do Grumir. Tamén se dan liquidacións trimestrais para as posibles subvencións, co cual pois estáse inyectando constantemente liquidez, e pois tamén se facilita a dedicación parcial para gastos correntes do Fondo de Compensación Ambiental. Quero decir que se están dando ou fomentando Non se esquece de algúns que lle comento agora. Toda unha serie de medidas para axudar aos concellos, non? Medidas que eu creo que van a dar moita máis que van a ser máis exitosas que o plan E que houbo en outro momento, ou a devolución de esos ingresos indebidos que se solicitaba en 5 anos e que, dende logo, pois descadraba totalmente as contas dos concellos. No, vamos a ver, que eu creo que cando se fai unha exposición tan supostamente pormenorizado, que non pode haber esquecementos, supoño que involuntarios, como por exemplo a reducción do plan concertado, e por tanto que moitos dependentes, sobre todo que recibían axuda no fogar, agora van quedar sen atención. Ti que ves do Concello de Narón o que está pasando con moitas escolas infantís municipais, verdade? No Concello de Narón sabe de lo ben que quedan sen financiamento da Xunta. Supoño que aí tamén hai que falar desa colaboración da Xunta, por certo tamén da Deputación. E, home, vamos a ver, eu non vou discutir que o plano este de saneamento e o plan de pagamento a proveedores supoña un alivio momentáneo, un parche. Pero ollo a dúas cousas, ti antes comentaches, Ángeles, que beneficiaba sobre todo as pequenas empresas. Bueno, algunhas pequenas empresas, sobre todo a quen beneficia é as grandes concesionarias de servizos. Inda hoxe, nalgún medio de comunicación, dice como Fomento de Construccións e Contratas, pois tiña iba a recibir precisamente a través dese plan de pagamento a proveedores pois uns ingresos moi importantes. Ao final, a ver a quen estamos salvando, porque hai que lembrar que estamos falando de diñeiro que os bancos colleron o 1%, aquelas mangueirazos de liquidez do Banco Central de decembro e de febreiro, e que agora lle están prestando os concellos o 5 e algo por cento. Por tanto, aquí non sei a quen se está salvando, se as grandes concesionarias de servizos, se a banca, que parece que tampouco lle chega, que ainda quere máis, ou os concellos. E logo a contrapartida calé? Home, ti dis, respetas a autonomía local? Non, establecese unha condicionalidade a través deses plans de axuste, que quen padece ao final o plan de axuste son os veciños, en forma de reducción de servizos, en forma de maior dificultade de acceder a eses servizos e a esas prestacións municipais. E, bueno, que hai que subir certos impostos, sí, e cobrar os que se hai. Eu creo que hai cuestións que están en riba da mesa e que deberían tratarse. Nos, como Bloque Nacionalista Galego, entendemos que, por exemplo, o IBI, que hai certas exencións para a Igrexa Católica, para certas confesións religiosas que están recoñecidas, que os lugares de culto e que están dedicados ao culto, efectivamente, deben estar exentos do IBI, pero o resto non. O Partido Popular négase nin siquiera a considerar esa posibilidade. Home, pois eu creo que nun momento de crise teremos que nos apertar todos o cinto. E cando digo todos, sen excepción, verdade? Entón, esas son cuestións que quizáis axudarían a que os concellos tivesen máis ingresos.
20 segundos para que la señora Díaz Pardo, por alusión, conteste. Sí, bueno, eu creo que hai un debate que me parece artificial como é o do IBI da Iglesia, cando todos sabemos, ou temos a obriga de saber, que hai un tratado firmado no ano 79, creo, que hai que respetar. Como falache de Narón, efectivamente eu veño dun concello, pois é verdad que hai servicios que poden prestar grandes empresas, pero tamén a maior parte das obras que se realizan nun concello pois son pequenas empresas. E en calquera caso, a obriga do concello é pagar as súas facturas, señan de quen señan. Entón, se non é así, o que penso é que o que se pretende é seguir mantendo a situación que se viña dando ata agora, que xa vemos que o que estaba provocando é a falta de liquidez dos concellos e a acumulación de débeda que estaban pagando os terceiros. E iso non garante de ningunha maneira os servicios que si ten que pagar, que si ten que prestar o concello. Respecto da dependencia, simplemente decir que se están atendendo 50.000 dependentes e que a Xunta está facendo fronte ao 70% deses custos. E respecto ás escolas infantís, decir que Narón non foi capaz de xustificar todas as subvencións que quedaron 40.000 euros sin xustificar. Ese foi o problema, pero tamén é certo que a través do diálogo xa se chegou a un acordo e está a situación resolta. Señor Leiziaga, 10 segunditos, por favor. Si non nos empantanamos en el tema. Moi rapidamente. En relación co apoio da Xunta, vamos a ver, a Xunta reduce un pouco en relación con anos anteriores, ou mantén aproximadamente as partidas, digamos, non finalistas, reduce sustancialmente partidas finalistas como as que citaba a señora Imerich e outras. É preferible, seguramente, que os ingresos cheguen aos concellos a través das partidas non finalistas, pero o resultado global é unha merma notable dos recursos que a comunidade autónoma pon a disposición dos concellos. É dicir, sendo preferible facer as transferencias a través de partidas non finalistas. En segundo lugar, o IBI da Igrexa. Está o concordato. Eu sei no ben porque en Santiago procedín a regularizar a situación dos bens da Igrexa cando era concellal de Facenda. Está o concordato, está a Lei de Facendas Locais e está a Lei de Fundacións. E entón hai unha legislación. Estas dúas últimas son modificacións que veñen do momento en que o señor Aznar era presidente do goberno, que deixan fora da tributación a unha parte moi notable dos bens do que é titular a Igrexa Católica. E unha parte están protegidas polo concordato, pero hai outra parte que non. E é sobre o que é máis fácil, digamos, ter unha decisión política para que pasen a tributar, o cal eu creo que sería absolutamente razonable neste contexto. Todo aquilo que teña un fin de culto ou que, en fin, sexa equiparable a este, pois, perfecto, pero hai moitos locais da Igrexa que teñen unha, digamos, funcionalidade de carácter comercial e neste caso, pois, hai que tratar igual que o resto. Bien, vamos con la primera pregunta de nuestros telespectadores. Marcos, por favor, adelante. Vamos pues con la primera pregunta de la noche. Nos la envía Jimena Rodríguez, una espectadora que se reconoce abiertamente ignorante en temas como el IBEX 35, la prima de riesgo o el nivel de deuda pública, pero se da cuenta de que algo anda mal, muy mal incluso en la economía española, y quiere preguntarnos si existe un riesgo real de una intervención de Bruselas en España y cuáles serían las consecuencias si se llegase a este extremo. Esa es como la pregunta del millón, ¿no, señora Imerich? Que eu creo que intervención xa hai. Quero decir, cando a Comisión Europea dille ao goberno español, bueno, teñen un ano máis para chegar ao 3% de déficit, non? Pero a cambio diso van ter que subir o IVA, van ter que incrementar ou introducir novos tributos, chamanlle ambientais, veremos, se non acabamos todos pagando máis por residuos e outras cousas, non? Cando se lle di hai que a xubilación aos 67 anos xa... Eso era o que proponía o secretario general, ¿no? Unha subida, un canon, un impuesto medioambiental. Claro, unha serie de cuestións que son intervención en toda regra, que non haxa unha intervención formal cunha troika, FMI, Comisión, Banco Central Europeo, como pode haber en Irlanda, Portugal ou Grecia.
pero na práctica estamos Bueno, es asistindo... una diferencia importante, ¿no?, entre lo que sufren los griegos y nosotros. Sí, pero o que sucede é que seguimos estando escravos dunha arquitectura institucional da Unión Europea mal concebida de principio, que desde o bloque, ademais, sempre criticamos, que nos está conducindo a unha situación imposible. Que quere decir usted? Que quere salirse del euro? No, eu o que quero decir é que o euro nestas condicións non se pode manter. Vamos a ver, é que a ninguén se lle ocurre que os estados para financiarse teñan que ir á banca privada, non podan ir directamente ao Banco Central, que o Banco Central lle preste diñeiro aos bancos privados o 1% e estes lle presten aos estados o 5%. Isto volverá a unha situación como hai 200 ou 300 anos, cando as monarquías europeas teñan que ir a financiarse cos banqueiros xenoveses, alemáns, etc., que é volver 300 anos na historia atrás. E, sen embargo, para salvar os bancos é ao revés. Os bancos non poden ir directamente ao fondo de rescate e o Estado que ten que ir ao fondo de rescate, darlle o diñeiro aos bancos privados. Está por verse todavía, ¿no? Merkel ha dicho que a lo mejor... Co lugar, tal e como está o tratado, que se está pendente de ratificación agora no Congreso dos Deputados, iso non está previsto. Só van ao fondo de rescate os Estados. Señora Díaz Pardo, o mecanismo MEDE para os Estados. ¿España puede ser rescatada? ¿Cuál es su opinión? No tenemos bolita mágica, evidentemente, pero... Non temos bolita mágica. Es la pregunta de los espectadores, que se hace la gente, ¿no? Eu sí creo que hai unha diferencia fundamental entre o que está a ocorrer, que se están poñendo deberes a España, pero dende logo non hai unha intervención, non temos uns interventores aquí que son eles os que deciden. De momento podemos decidir nós, non? Eso é importantísimo. O Goberno está traballando arreo para tapar buratos deixados anteriormente, non? Bueno, pois o que temos agora en riba da mesa é unha crise financiera importante, o que houbo, se me permitides, foi un engano masivo fai 3 anos, cando precisamente toda Europa saneou a súa banca, o seu sistema financiero, e aquí eu creo que todos recordamos, non, que o noso era o mellor do mundo. Entón, bueno, pois agora estamos nunha situación en donde comprobamos que eso non é así, estánse tomando as medidas e esperamos que o novo responsable do Banco de España saiba ou teña máis sorte nas súas decisións e que os bancos señan capaces de modificar eses balances que teñen cheos de activos vinculados á construción, tanto pisos como solares, e que evidentemente pola situación de agora a súa valoración cambiou, ben, pois facer eses balances reais, sanear o sistema financiero e xa de unha vez que empece a fluir o crédito para os particulares e para as empresas, non? Señor Leiceaga, ¿usted cree que estamos en víspera de unha intervención? É difícil facer un pronóstico sobre isto porque hai moitas variables. Estamos bordeando, non? Eso sin duda. Non estamos intervidos, hai unha situación onde España, o sector público, o sector privado, as entidades financeiras, os bancos, as familias, as empresas, deben unha cantidade moi respetable de diñeiro exterior que necesita refinanciarse. Ao mesmo tempo, España tamén está xunto con outros países, quere que haxa reformas en Europa, e como consecuencia de todo isto, pois hai outros que nos impoñen obrigas, non? Para garantizar que o diñeiro que se nos presta vai ser devolto en boas condicións. Iso é o que está pasando. A intervención significaría, para simplificar, algo parecido a unha supresión de pagos ou unha quiebra empresarial, é dicir, que tomarían as riendas dos asuntos outros. Un concurso de acreedores públicos, non? E aínda non estamos, pero estamos moi cerca. É dicir, unha financiación que está por riba do 6%, como nestes momentos, está moi cerca do límite que, según os estudos que hai, se están no 7%, que farían inviable, si se mantén no tempo, non algo, digamos, nun momento concreto, sino sostido no tempo, faría inviable a financiación. Esperemos non chegar aí. O que pasa é que, e xa remato, eu creo que posiblemente, para non chegar aí, depende pouco do que fagamos en España e depende moito
do que sexamos capaces de convencer os nosos socios de la imagen que transmitamos tamén. No, e do que fagan os nosos socios. Por exemplo, do que faga Alemania. Si se consigue que en Alemania haxa unha política máis expansiva, eso vai beneficiar a toda a Eurozona e tamén a España, non? Bueno, espero que por lo menos hayamos tranquilizado la preocupación de esta telespectadora. La posible privatización de algunos servicios que actualmente se prestan en los hospitales gallegos ha vuelto a poner en evidencia las discrepancias entre el Gobierno y la oposición en cuanto a la gestión de los servicios públicos. El pasado fin de semana, el presidente de la Xunta emitió unas declaraciones controvertidas en las que diferenciaba la gestión de la sanidad propiamente dicha de la gestión de los servicios hospitalarios complementarios, como la limpieza o la comida de los hospitales. Hay quien interpretó que estas palabras preparaban el terreno para un posible copago en alguno de estos servicios, pero esa, como él mismo aclaró, no era la idea que tenía en mente el presidente. Feijóo pensaba en la posibilidad de externalizar servicios, un concepto que debería ser correctamente diferenciado del copago asistencial. La gratuidad de la atención no tiene nada que ver con el sistema de gestión. Si yo saco un concurso público para proveer de la cocina o para proveer de los alimentos o para proveer la limpieza en un hospital, eso no significa que se le vaya a cobrar al usuario, solo significa que se va a gestionar de otra forma. La idea no es nueva, de hecho los hospitales públicos ya tienen externalizados en la actualidad muchos de sus servicios no sanitarios. Estado de seguridad, que tamén está externalizado en prácticamente todos, o mantemento está externalizado nunha parte moi importante, en uns sí, en outros non, pero sobre todo a alta tecnoloxía está toda externalizada. Pero no existe una situación homogénea para todos los hospitales gallegos, por eso la Xunta se esfuerza en buscar posibles bolsas de ineficiencia. Estamos vendo aquelas situacións onde se poden conseguir bolsas de eficiencia. Ese é o análisis que leva 3 anos facendo o Servicio Galego de Saúde para intentar atallar todas aquelas bolsas de ineficiencia que existen e facerlas máis eficientes. La consellera recuerda que las empresas externas están sometidas a tantos controles de calidad como los propios trabajadores públicos. Señora Imerich, ¿el Bloque Nacionalista Galego no comparte o no cree? Explíqueme cuál es la posición con respecto a esta idea de privatizar la gestión, pero no cobrar por tanto al usuario. Hai dúas cuestións. Cando Feijóo falou disto en primeira instancia, falou de cobrar ao usuario. Porque xa non é a primeira vez que o di, é dicir, esta política de ir lanzando globos sonda para ver como son recibidos, como houbo contestación, tivo que recuar, non el, senón a Conselleira de Sanidade, pero, bueno, a ver se vai creando un estado de opinión e a xente xa vai neste clima de medo, a intervención, de, por favor, que non vai a cousa pior, a ver se vamos asumindo que imos ter que pagar, como dixo Feijóo, por ducharnos nun hospital, por comer nun hospital ou por dormir nun hospital. E iso foi o que dixo. Que logo matizase dicindo, bueno, eu falei dunha xestión privada, pero non de que houvese copagamento. Estáse falando do mesmo, pero indo á xestión privada, alguén me terá que explicar se a xestión privada é máis eficiente que a xestión pública. Eu nego a maior. Eu nego a maior. Por qué? Porque no caso sanitario temos exemplos, e Feijóo ademais foi protagonista en primeira instancia deles, o señor Romai Becaría tamén, de como a xestión privada ou a introducción de técnicas, de mecanismos de xestión privada no sistema público foi totalmente ineficiente. E máis, tivo que ser resgatado polo sistema público. Falo das fundacións sanitarias, falo do Medtec, esa non quero falar do que pasou co Aspergillus en Vigo, non, en relación co Medtec, e falo dun servizo que tamén xa está xestionado por empresas privadas en moitos hospitais, como é a xestión de historiais médicos, e que regularmente que nos encontramos na prensa que aparecen historiais médicos, verdade, en contenedores mal xestionados. Non, claro, que isto é o que ten. Isto é o que ten. E se falamos ademais da xestión privada, temos agora o que está sucedendo no ámbito dos servizos sociais. Comparar o que pasaba cos centros de día xestionados públicamente, centros de día xestionados por empresas privadas. Pois hai un problema, e un problema grave, verdade? E unha diferencia de calidade de xestión evidente. Comparar
o que está pasando, escolas infantís xestionadas públicamente, escolas infantís xestionadas dentro da rede pública por empresas privadas. Unha empresa privada que ten que sacar para un beneficio empresarial, de onde o saca? Xa o sabemos, de unha pior calidade no servizo. Entón, eu entendo que o señor Feijóo ten familiares, verdade, que son delegados en Galiza de importantes empresas privadas de servizos como Eulén, supoño que non estará falando diso. Supoño que non estará falando diso. Señor Leiziaga. Vamos a ver. ¿Usted sí comparte la idea de que no es lo mismo gestión privada que cobro a usuarios? Yo creo que eso tenemos ¿O que... una cosa para usted implica la otra? No, eso creo que temos que compartilo todos, non? É dicir, non é o mismo, é dicir, unha xestión privada que o cobro o usuario, non? Hoxe, como decía a conselleira, pois hai algúns servicios que nos hospitais prestan empresas privadas e non se cobran. Sí, y en otros sectores, por ejemplo, como la construcción de carreteras, los obreros no son contratados directamente por el Ministerio de Fomento. Non é a mesma construcción que a xestión, eu non diría que seja exactamente o mesmo. Que ocurre? Que hai tamén un problema de dose na, diríamos... De dosis? De dosis na aplicación da terapia, non? Por utilizar un símil médico, non? É dicir, o famoso Hospital de Vigo contempla que sexa privado todo o que non é estritamente sanitario. Claro, nos entendemos que eso sí que ocasiona un problema de xestión do ámbito, digamos, estritamente sanitario. Por qué? Porque o resto dos servicios son servicios, digamos, que están subordinados á sanidade. E aquí vamos a toparnos con que hai un xerente sanitario, pero hai un xerente que é o dono do hospital, ademais, digamos, quen representa os donos do hospital, que xestiona todo o demais. Pois ben, aí pode haber problemas. Tamén creemos que hai servicios hoxe privatizados que estarían mellor xestionados desde o ámbito público, pois algúns servicios de tecnoloxía, dos que falaba antes a conselleira, nos consideramos que eso estaría mellor no ámbito público, e que en cambio pode haber algúns servicios moi periféricos a atención sanitaria que poden estar, digamos, perfectamente xestionados desde o ámbito privado. Neste sentido, eu non teño unha posición. O que sí me parece, onde nós trazamos a fronteira, é no asunto, digamos, do pago por estes servicios, non? Que aí creemos que o señor Feijóo adiantou unha posición exploratoria, pero que indica, digamos, por onde vai a súa perspectiva para o futuro da sanidade pública en Galicia. E iso nos parece que sí que é un tema non só criticable, sino preocupante na medida en que pode acabar excluindo da sanidade pública aqueles que teñen menos recursos. Xa o copago farmacéutico é unha carga máis, se introducimos, digamos, novas medidas de copago noutros ámbitos do sistema sanitario, atoparémonos con problemas de exclusión moi serios. Señora Díaz Pardo. Bueno, pois por empezar polo final, non? Pois o copago farmacéutico é algo que xa existía, o que se fixo foi un cambio da aplicación do mesmo, non? Cámbiase, efectivamente, hai persoas que tiñan a gratuidade neste caso, como son as persoas xubiladas, pero tamén hai persoas que pagaban o 40%, como son os parados que non teñen prestación, que non teñen prestacións, que agora o van a ter de maneira gratuita, non? Bueno, eu quero deixar, o que quero é que a cidadanía esteña tranquila, máis tranquila que o meu compañeiro Leiziaga. Dende o comezo da legislatura vimos oindo falar da privatización da sanidade. É algo que se repite constantemente por parte da oposición. Entonces, bueno, pues eu apelo a eses cidadáns que están aí, que saben que eles, cando teñen algún tipo de doenza, pois acuden e son atendidos polo seu médico e son atendidos pola súa enfermeira, non? Por tanto, descartado que calquer tipo de asistencia sanitaria, pois, o sea, toda a asistencia sanitaria vai a depender dos sergas, non? E a dirección tamén vai a depender dos sergas. Respecto a outro tipo, bueno, estamos falando de centros concertados cos que vos, cando tiveste responsabilidade de goberno, ampliastes nun 40%, por tanto, isto de demonizar
isto de demonizar tanto as prestacións privadas, pois eu o que quero deixar claro, dende logo, dende o Partido Popular, o que non se vai demonizar nunca é os traballadores por conta allea. Eu non poido compartir que unha prestación de un servicio é mellor dende o punto de vista de un traballador público que de un traballador por conta allea. Hai traballadores bons e malos en ambos ámbitos. Non, non. E respecto á externalización de servicios que son complementarios á asistencia sanitaria, falaba a conselleira da seguridade, falaba a conselleira da comida, falaba a conselleira da limpeza, bueno, non sei se o decía a conselleira, se non digo eu, de a xestión, por exemplo, de unha cafetería. Eu creo que moitos de nós nos hospitais públicos, pois precisamente por eso, nos hospitais públicos que temos agora, pois xa están esas concesións, a cidadanía pode ver, os concidadáns poden ver que a prestación é boa e eficiente porque ademais así ten que ser, porque se exixen os parámetros de calidade e seguridade. O que tamén quero deixar claro, porque é que o coste é cero para o cidadán. O coste cero para o cidadán. Por lo tanto, o que se está a decir é que se están buscando bolsas de eficiencia. É dicir, o mesmo que se fixo co catálogo priorizado de medicamentos, 102 millóns de aforro. Foi unha medida criticada dende o Parlamento, foi unha medida criticada dende o Estado, foi unha medida valente no seu momento porque Galicia foi a primeira en facelo. Temos esas compras centralizadas que aforran 20 millóns de euros. Creo que penúltimo Consello da Xunta compráronse medicinas por compra centralizada e foi a mitad de precio. Iso non é que o teñamos que facer agora porque teñamos unha situación difícil. Creo que eso sería obriga de todo xestor público de facelo desde sempre. O que en dereito falamos a xestión de un bon pai de familia, non? Que é eso. Bueno, pois deixarlle claro aos cidadáns e aos telespectadores que a asistencia sanitaria sigue dependendo dos Sergas, que a externalización será de elementos complementarios como os que dixemos antes e que o coste vai ser cero para o cidadán mantendo os parámetros de calidade e seguridade. Mira, vamos ver, eu creo que aquí non convén facerse trampas ao solitario, non? Todo isto está enmarcado dentro do que se chama, antes falábamos da intervención da Unión Europea, etc., o que se chama o Plano de Estabilidade que presentou en marzo, creo que foi, marzo-abril, non? O Goberno español, a Comisión Europea, preséntase todos os anos entón este chamase o Plano de Estabilidade 2012-2015. Bueno, a prensa foi informando e a través da página web do Ministerio de Facenda, calquera que nos escoite pode acceder. Entón ali o Goberno español esfórzase moito en decirlle á Comisión Europea onde vai a forrar e como. E dille, imos a forrar en educación pública. Como? Prevemos daqui ao ano 2015 reducir nun 1%, é dicir, do 4,9% que se inviste agora do PIB en educación, o 3,9% en ensino. Iso, te poñas como te poñas, son recortes. En sanidade, dice exactamente o mesmo, pero que en sanidade dice máis. En sanidade dice, e cal vai ser a vía de aforro? Pois, incrementando a participación dos usuarios no mantemento dos custes do servizo. Dice así claramente, así claramente. Entón, que fai Núñez Feijóo? Núñez Feijóo, e repito, non é a primeira vez, di, bueno, nos garantimos o servizo sanitario, pero empezamos con esa técnica, non, do que so gruller, empezamos a facer buratos, pero isto non é sanitario, isto non é sanitario, isto non é sanitario. Entón, só o servizo sanitario, pero dormir nun hospital, oiga, vostede durme na súa casa, págueo. Comer nun hospital, págueo. Chegou a decilo. Bañarse nun hospital, terán que pagalo. Claro, iso dixo o señor Feijóo. Volveuno a decir agora, por segunda vez. Que sucede? Que como houbo contestación
tiveron que vestilo e tiveron que ir de outra maneira. Aquí ninguén cuestiona que haxe unha concesión para a cafetería dun hospital, verdade? Non estamos falando diso. Non estamos falando diso. Aquí estamos falando de dúas cousas. Primeiro, de establecer máis copagamento, eu chamo repagamento, porque pagarse se está pagando vía impostos, e páganse medicinas, páganse moitas cousas, pero aquí quérese que se pague ainda máis, repagar. Entón, que teñen que os usuarios do servizo público sanitario pagar máis por acceder a ese servizo, o cal, como dicía o señor Leiceaga, e como xa está comprobado noutros países, por exemplo, Portugal, supón unha exclusión moi grave de moitos sectores sociais que non poden acceder ao servizo, e supón, en segundo lugar, abrir oportunidades de negocio para certas empresas privadas de servizo que son as que están presionando. Volvo a repetir, na que familiares directos do presidente da Xunta de Galiza teñen intereses claros. Teño que ser máis explícito? Pois iso é o que hai. Entón, se o plano de estabilidade di que se vai a forrar en sanidade moitos miles de millóns de euros, que había desaforro a parte dos recortes e facer que os usuarios paguen máis, señora do Partido Popular, dona Ángeles Díaz Pardo, non nos fagamos trampas ao solitario, por favor, non intenten enganarnos. Señor Leiceaga. Sí, vamos a ver, Ángeles, desde inicios da legislatura, pues vimos denunciando, por exemplo, que non iba a abrirse ningún centro de saúde, a pesar das promesas non só electorais, sino postelectorais do señor Feijóo, e non vai abrirse ningún centro de saúde. Vimos dicindo que se arriscaba a exclusión de persoas do sistema sanitario público e, efectivamente, están excluídas persoas do sistema sanitario público. Vimos dicindo que había un cambio de modelo detrás das pretensións do Partido Popular e o recente decreto a lei, ora convalidado polo Congreso, pois introduce un cambio de modelo. Vimos dicindo moitas cousas do sistema sanitario que, desgraciadamente, se están cumplindo. O copago farmacéutico, a ampliación do copago farmacéutico que se fai por unha medida puramente recaudatoria. E logo se lle pon unha guinda para poder decir eso que dixo vostede agora, pero globalmente o sistema sanitario vai recaudar moito máis. Eso é o que se pretendía. Co risco de exclusión tamén a persoas de escasos niveis de renta que van a ter dificultades ao mellor para ser capaces de afrontar estos pagos, sobre todo se sigue, non? E a pretensión era que decía o señor Aymerich, a actualización do plan de estabilidade do mes pasado, pois contempla isto, en sanidade e en educación, unha caída no conxunto de España dun punto do PIB en sanidade e unha caída do mesmo en educación. En educación, alrededor dun 20% de recorte, e en sanidade, pois un 16, un 15 ou 16%. Eso é o que di que se vai facer de aquí ao ano 2015. Entón, podemos chamarlle de outra maneira, pero eso é o que está posto en riba da mesa de Bruselas xustamente para conseguir que Bruselas apoie, digamos, os esforzos de sostenibilidade financiera do goberno de España. Eso é o que está posto en riba da mesa. Entón, eu creo que non debemos enganarnos. E, por certo, nós aquí non demonizamos, desde logo, non os traballadores autónomos, que non falamos nada deso, pero tampouco os traballadores públicos, porque os traballadores públicos, desde antes de que, a señora conselleira este ao frente da Xunta e anterior tamén, pois estaban conseguindo que o sistema sanitario público sexa dos mellores do mundo e a un coste que é dos máis baixos do mundo. Esa é a situación que temos hoxe en España. Entón, se pode pretender ir un pouco máis alá en eficiencia? Sin duda ninguna. E nós vamos a aplaudir isto. Algunha das cousas que vostede decía, como as compras centralizadas, veñen da acción do anterior goberno. As medidas de control do gasto farmacéutico foron paralelas a medidas do Ministerio que tiveron un impacto seguramente maior. Por tanto, nesas cousas, eu creo que todos vamos a estar de acordo coas diferencias políticas que pode haber nun momento determinado, pero vamos a estar todos de acordo en aumentar o nivel de eficiencia. Non se trata deso. Se trata de decidir, vamos ou non excluir a alguén do servicio sanitario. Vamos facer que se pague por ter acceso aos servicios sanitarios ou non. Estas son as preguntas centrais. E esas son preguntas que, desgraciadamente, para nós hoxe teñen unha resposta clara por parte do señor Feijóo. A súa pretensión é que sí, pero como hai eleccións pronto,
Pois vamos a ver se Sí, somos señora capaces de Díaz tapar Pardo. isto hasta despois Bueno, das A ver se eleccións. usted puede convencer al señor Leiceaga. Eu penso que sí. Xa estamos de acordo en que nunha cousa, que traballadores públicos e traballadores privados poden facer igual de ben o traballo, non? Sin demonizar. Perdón, non funcionan igual. Non falamos dos traballadores, falamos da empresa pública e da empresa privada. Estamos falando do medo, quero dicir, estáselle dicindo a xente cousas que non son certas. Claramente se dixo polo goberno, claramente se dixo polo presidente do goberno. O señor Feijóo dixo, claramente se dixo falou pola de cobrar por dormir nos hospitais ou non? Claramente, Falou ou non falou deso? Claramente se dixo pola conselleira que iba a ter O señor coste Feijóo dixo eso cero. ou non? Claramente se dixo que iba a ter coste cero. Pero o presidente da Xunta dixo eso. Falamos de infraestructuras. Falamos de infraestructuras. Un centro de saúde que abrir este goberno. Pois mira, teño un aquí apuntado que construir este goberno. Porque que teño un este aquí goberno. apuntado Deje de donde terminar, señor claro, Leiceaga. que Por favor. teño un aquí apuntado que é próximo á miña zona, que é o Despasante, en donde estuvo a anterior conselleira inaugurando o mesmo. E teño toda a relación, o que pasa é que non a trouxen e non quero deixar ningún, pero sí hai construídos, sí hai reformados. En Ferrol, concretamente, o Centro de Saúde de Serantes está nunha remodelación de 400 e pico mil euros que casi vai duplicar a súa capacidade. E se falamos de infraestructuras, falamos de hospitais. Se falamos de infraestructuras, falamos de hospitais, porque o que sí é certo é que non se lle quere recoñecer a este goberno o esforzo e a capacidade que ten para crear infraestructuras. No momento actual, vamos a falar de aposta en marcha do Hospital de Lugo, porque cando se recibiuse un edificio, pero a posta en marcha como un hospital, eu creo que foron 40 millóns. Sí, e comprobouse unha cousa en ese hospital. Está ben. Fíxate, Joaquín, comprobouse unha cousa, non tiña cociña. Quero dicir, ese erro, eu dubido moito que se lle poida escapar a un arquitecto. Entón, teño que presumir que o catering en ese hospital estaba previsto que se fixera externamente. Pero falamos do Hospital de Pontevedra que se está na expropiación dos terreos, pero falamos do Hospital de Vigo e falamos do Hospital de Ourense. A min resultame increíble que se pretenda boicotear esas infraestructuras. En Vigo, claramente. Por parte, o incumplimento de un convenio firmado pola anterior conselleira do teu goberno e pola alcaldesa do goberno popular, que agora non se quere cumplir, entón non se lle dá os servicios básicos. Dejen que termine, por favor. Sí que é un boicot. A principal infraestructura sanitaria máis grande de España. E aquí, en lugar de estar todos xuntos remando na mesma dirección e apoiando a mesma, pois o que se están poñendo son pedras no camiño. E se falamos do Hospital de Ourense, do Hospital 2050 de Ourense, pois eu creo que todos deberíamos de estar orgullosos de que, dende logo, se fose na miña zona, eu estaría moi orgullosa, tamén estou en Ourense, pero é que é o hospital do futuro, un hospital eficiente, é un hospital, se falamos de xestión e se falamos de eficiencia, de un hospital que se vai a construir con fondos europeos que o anterior goberno daba por perdidos, con fondos europeos, co fondo tecnolóxico, non? Do que o anterior goberno soamente había utilizado o 10%. Pois iso é xestión.
Iso é traballar pola Eu sanidade. escoitando a señora Díaz Pardo, creo que van convocar as eleccións de forma inminente, porque debemos estar en campaña. Pois precisamente, eso é o que lles preocupa a vostedes, No, e o que no, non nos no, preocupa a nós. A min- Quero dicir, a min o que nos o que me preocupa é que se diga a verdade. a boa E mire, xestión, e a min tamén. ninguna. O sea, o feito de estar Ninguna dicindo verdade, á dixe cidadanía vostede que agora. lle van a cobrar por cousas que non lle van a cobrar, non. eso, sí, eso é... No, aquí non hai recortes, aquí non se está cobrando por servizos que antes non se cobraba. Eso é a Aquí política non se do subiu medo. que hai que pagar polo ensino infantil. Aquí Eso non é se a subiu política nada. do medo. Vostede falou de educación, medo. porque vostede falou de educación. Pois Sí. precisamente é a manifestación máis clara da boa xestión que se leva feito en Galicia. Por qué? Porque non subimos a ratio nos colexios, porque hoxe precisamente Porque non se se cubren decía... as vacantes. hoxe precisamente Non se se cubren decía as baixas. que se está negociando para Eu non quería dicir algo do tema para de non sanidade. subir Remate, por favor, as señora Díaz matrículas Porque na faltan- universidade. porque faltan 1.500 Señora Imerich, espere un os, momento. porque os interinos, as medidas que afectan que os interinos están blindados os da sanidade e os de educación, e porque medidas que teñen que tomar porque vostede se foi, bueno, moi lonxe, non, pero se foi a Portugal, pero que dentro de España hai comunidades autónomas que están tomando medidas moi drásticas e que Galicia, estou pensando en Cataluña, estou pensando en Baleares, que pensou cerrar 2 hospitais, estou falando de Cataluña onde está o euro por receta, medidas que en Galicia non se teñen que tomar, e iso é pola boa xestión que se veñe facendo dentro destos 3 anos. Perdón un momentiño. Eu, bueno, pois hasta certa medida poido entender que dende a oposición Podemos decir algo? non se que dende a oposición Señora, non se lle remato xa. que non se lle recoñeza, pero que dende logo o que non se pode facer é mentir. Venga, Sí, señor bueno, a ver, Leiciaga, a ver, e despois señora Imerich, por Vamos favor. a ver, é que eu sigo con bastante atención os debates no Parlamento e sinto decir que, en fin, a mí me queda claro que non hai ningún novo centro de saúde construído por este goberno aberto e ni siquiera empezado por este goberno. Non hai ningún novo centro de saúde. E dos hospitais da que falaba a señora Díaz, vamos, excepto de Vigo, que falaremos agora del, o resto é todo pura ciencia ficción. É dicir, non pasa de, en fin, dun diseño, que está ben, pero non pasa de ser un diseño. Non pode presentarse como balance deste goberno, vamos facer, no seguinte período, vamos facer non sei cantos hospitais, porque non é certo. E o Hospital de Vigo é o mellor exemplo do que pasa cando a veces se toman decisións irresponsables en relación con, por exemplo, neste caso, con infraestructuras sanitarias porque se privatizan. O Hospital de Vigo é un hospital que costa sobre 350, 400 millóns de euros construílo. E, sin embargo, lle vai costar aos galegos, que o van a pagar durante 20 anos, só o hospital, máis de 1.000 millóns. Máis de 1.000 millóns. Isto é o que pasa cando se privatiza, neste caso... Pero tens que explicar como falas contas. No, Remate rapidamente, señor Leiciaga, por favor. Cando digo só a construción, quero decir só a construción. Se ademais lle metemos os servicios que van a prestar as empresas privadas que traballen ali e que vai ter que pagar a Xunta todos os anos, nos vamos a cifras moi superiores. Son 1.000 millóns só a construción, o que se vai a pagar ao longo do tempo, como canon a empresa privada, por utilizar ese hospital. Por tanto, é certo que hai un debate sobre se iso cambia a natureza do hospital e, por tanto, se cambia a natureza do convenio que foi asinado. Eu creo que é preferible que as cousas se fagan e hai que traballar por eso, pero aquí hai unha responsabilidade manifestada do Partido Popular. Medio minuto, menos 10 segundos en relación co tema de educación. En educación está recoñecido polo conselleiro no Parlamento, hai unha reducción de miles de profesores en Galicia. Iso está recoñecido polo conselleiro no Parlamento. E despois se dice que se blindan os interinos. Claro, que non pode ser, non é así. Hai máis de
eso, 1.500 aproximadamente, profesores menos en Galicia. Le propongo de todas maneras que hablemos de educación, que hemos hablado en esta mesa muchas veces, sí, pero sí. volveremos a hablar de ello, no se preocupe. Señora Díaz, señora Emerich, rápidamente le pido, por favor, porque me avisan que estamos fuera de tiempo ya. Despois desta publi reportaxe da señora Díaz Pardo, decir, Lugo, su ironía no tiene límites, señora Emerich. Hospital que xa estaba feito e que este goberno abriu, e por certo, tardou, que recibiu concluído, construído, feito, tardou case 2 anos en abrilo. Vigo. En Vigo o que había era un convenio para un hospital público. Que sigue sendo público. Bueno, sí, porque como está Bankia polo medio, agora Bankia está nacionalizada, entón por aí igual é público, claro, por favor. Isto é un hospital que vai ser propiedade dunha empresa privada que o construe, que nos vai costar a todos 4 veces case o que custa o hospital a obra civil, non falamos xa do custo das concesións, ímolo pagar 4 veces pola fórmula que vostedes escolleron, e claro, convenio que hai co Concello de Vigo para un hospital público. Entón, aquí o que se pretende é que o Concello de Vigo faga os viais, accesos, etc., non só para o hospital, senón para todo o complexo comercial que a empresa concesionaria vai facer. Pois mire, iso creo que non temos que pagalo todos os galegos, que non teñen que pagar isos cidadáns de Vigo. Claro, iso é o que está en discusión. Non outra cousa. Pontevedra, perdón, señora Díaz Pardo, sí, pero é que iso é tremendo, porque se estamos falando, podo falar, Pontevedra, vamos a ver, en Pontevedra, o que está dicindo o Concello de Pontevedra, o que está dicindo a ciudadanía de Pontevedra é que se reforme o hospital actual. Pero que di a Xunta? Austeridade. Non, este tirámolo. E facemos un novo, iso sí, coa fórmula privada, nuns terrenos que non sei se anda certo constructor próximo Partido Popular polo medio. Claro, é que isto é o que hai. A ver, señora Emerich, le voy a interrumpir porque realmente estamos... E non se pode demostrar de ninguna maneira. En Pontevedra, por que non se quere reformar o hospital actual e quere facerse un novo cunha fórmula privada? Por que? Señora Emerich, remate, por favor. Eu creo que non. Esta é a realidade. O que sí é certo, 10 segundos. O que sí é certo é que decir claramente aquí que non se cumpla un convenio firmado para un hospital metropolitano que vai ser público, que vai dar servicio, a Vigo e a toda a súa área metropolitana é tremendo. Vou poñer un exemplo, simplemente un exemplo. 1.400 camas. Señora Díaz Pardo, non me dan máis tiempo, de verdad. Non, vai ter menos camas, Pois agora demostrouse que era unha falacia que se estuvo mantendo durante moito tempo. Igual que se estamos en publicidade. Bien, señora Emerich, muchas gracias. Volveremos a hablar de sanidad. Ya sabe que es un tema recurrente en esta mesa de debate. Gracias por venir. Señor Leiziaga, muchísimas gracias. Señora Díaz Pardo, gracias por aceptar mis interrupciones también. A todos ustedes muchísimas gracias por su atención. Yo les espero el martes. Tendremos el gusto de entrevistar al presidente de la Diputación de Lugo, señor Gómez Besteiro. Hablaremos de diputaciones, pero hablaremos también del Partido Socialista de Galicia, por supuesto. Hasta el martes. Muchísimas gracias y pasen una muy feliz noche.